Saúdos en Viveiro, na capital da Mariña Occidental, desembarcaron o pasado 8 de xuño os corredores da Copa de España de ciclismo adaptado. Por primeira vez este municipio lucense acolleu unha proba do certame estatal de paraciclismo. Deportistas chegados de toda España non se perderon o evento organizado polo Club Ciclista Viveiro. Esta era a terceira proba puntuable para a Copa, que en marzo arrancara la localidade manchega de Tomelloso e vivira a súa segunda xornada na provincia de Almería. A liña de saída, lucindo o mallot de líder da súa categoría, temos a Mila López, a bayonesa do Club Ciclista Riazor. Aos handbikers e as categorías de bicicleta adaptada agardábanlles 30 km por diante, un percorrido diferente ao habitual nestes eventos, un trazado exixente e en liña, non un circuito como acostuma acontecer nestas probas. Arrancaban os participantes MC e a continuación ya no facer os handbikers. Primeiro treito favorable. Temos rodando a par a Mila López e Álvaro Illobre, o deportista de Ares que defende as cores do Pulpeiros de Mugardos. Pechando este quinteto, Iván Manuel Montero do Riazor, mallot de campeón de Galicia. Formando parte deste grupo, Vicente Yánguez do Villaverde, tamén Luis Alberto Santamaría do Villarcayo, que marchaban nun grupo que circulaba estirado. A cola, Sergio Pozos do Íbile, e co mallot de líder MH3, Alfonso Ruiz do Parasport Andalucía. A súa roda, Johannes van der Heyden do Beniferri. O grupo mantíñase compacto antes de afrontar a zona de subida, na que terían que superar ramplas de ata o 12% de desnivel. Entrando o relevo Santa María, e a par de Ruiz situábase Ángel Plácido López, da estrutura galega do inclusivo Enki. Imos coa competición das bicicletas adaptadas, con Raúl Ballinot do Fit Studio. Neste grupo que cerraba Xosé Manuel Vázquez do Riazor, lanzaba un ataque Alfredo Irusta do Sayatu. Dous líderes da Copa de España marchaban neste grupo, José Manuel Dosdat do Parasport Andalucía en MC4 e Antonio García, o líder MC2, corredor do Alcor. Irusta seguía marcando ritmo, coa estrada picando para arriba. Este grupo perseguidor, no que empezaba algún corredor a pasar problemas para aguantar o ritmo. Por exemplo, Guillermo Prieto do Zucenac, que intentaba non perder contacto. De tirar encargábase Severino Mata do Extreme Bike, o galego que se sentía forte, entablaba conversación co líder MC5, Rubén Tanco, corredor dos recambios Antolín. O grupo ia quedarse definitivamente Prieto e Manuel Pérez por mor desta caída. Prieto veríase obrigado a abandonar. En plena ascensión a Galiña Doura, a loita pola vitoria absoluta quedaba reducida a Mata e Luis Anderson Prieto do Zamora Románico. O galego Mata que daba moita sensación de facilidade, e Prieto que colaboraba con él para distanciarse dos seus perseguidores. Botaba un grolo Prieto preparándose para os últimos kilómetros. Os dous lograran unha renda por riba do minuto e medio, e a vitoria ian resolvela o sprint en Viveiro. Recta final, con Mata que aparecía lanzando a chegada, e Prieto que lle collía ben a roda para acabar superando nos últimos metros. Os dous corredores da categoría MC5 remataban cun tempo de 51 minutos. A partir de aí irían concluído o resto de participantes, prácticamente chegando a contapingas, o que poñía de manifesto a dureza deste percorrido pola Mariña lucense. Os galegos serían os grandes dominadores nas handbikers. Ángel Plácido López, que aquí o temos chegando primeiro cun rexistro de 1 hora e 7 minutos. Segundo posto para Juan Ramón Permuy do Riazor, e terceiro seu compañero de equipo Iván Manuel Montero, que entraba con Vicente Yánguez. Dedicia polo triunfo en MH3 de Johannes van der Heyden, que superara o líder Alfonso Ruiz. E a primeira muller en completar os 30 km foi Marta Escobar, do tamén CDE. O público que animou a chegada de todos os corredores. Unha vez rematada a competición, os vencedores foron coroados no podio. Escobar e Mila López, as dúas primeiras en WH4, García gañador en MC2, Luis Javier Arceaga, o máis forte en MC3, os tres primeiros MC5, con Prieto como vencedor.
Plácido López, triunfador MH1, Johannes van der Heide en MH3, Vicente Yánguez en MH4 e victoria en MH5 de Iván Manuel Montero xunto a alcaldesa de Viveiro. Un reconocimiento para o Riazor Coruñés como mellor equipo e foto dos 8 líderes desta Copa de España que vivirá a súa cuarta xornada o 13 de xullo en Badajoz. A xornada de ciclismo en Viveiro non remataba aquí e chegaba a quenda das escolas e dos cadetes. 26ª edición do Gran Premio San Roque, unha das citas clásicas no calendario autonómico do ciclismo base. As promesas principiantes poñan a proba o seu manexo da bicicleta nesta gincana. Os máis cativos demostraban a súa habilidade, tamén ao carón do mar comezaban as carreiras. A primeira era a das alevíns. Dende o bandeirazo inicial, unha rapaza que se ia poñer a fronte, Alba Gregores do Ponteareas. Abría un oco que conservaría respecto ás súas inmediatas perseguidoras ata o remate das 3 voltas a este percorrido por Viveiro. Incontestable de Alba Gregores nas alevíns. Neste mesmo trazado comparecían os rapaces alevíns, unha carreira do máis emocionante en das primeiras pedaladas, e o gañador ia sair deste cuarteto. Sería Diego López do Compostelano, que batía o sprint a Hugo Souto do Cambre. Na categoría infantil tomaban xuntos a saída as rapazas e os rapaces. A distancia a percorrer era de 16 kilómetros. Xíanse con tranquilidade ata o centro de Viveiro e unha vez que abandonaban o casco urbano da vila comezarían a seleccionarse o grupo de cabeza. O corredor do Barbanza, Miguel Prado, sería o encargado de poñer o ritmo e malia a vixilancia que ia ter dos ciclistas locais do Viveiro, acabaría marchándose xunto a Tomás Pombo do Carballo en Paso. Os dous xogaron a vitoria ao sprint, triunfo de Prado. Segundo Pombo, e pola terceira posición impoñíase Gael García do Compostelano. O prato forte deste evento, deste Gran Premio San Roque, era carreira cadete. En Viveiro remataba a Copa Galicia desta categoría e ademais poñíase en marcha o trofeo Astur Cántabro Galego. Moitos alicientes, o que atraeu a ciclistas de distintos puntos do norte de España. Tamén houbo representación feminina nesta carreira. En total o pelotón conformaron 80 unidades. Cruzaban sobre a ponte da Misericordia e de inmediato os corredores do Aluminios Cortizo de Padrón ian situarse nas posicións dianteiras preparados para pasar o ataque. O primeiro en mover a carreira sería Ismael Martínez e a él uniríase o seu compañeiro de equipo do padronés Pedro Souto e xunto a él Brais Souto do Ponteareas. Os tres ian facer camiño e a reacción non se ia agardar por detrás. Un pelotón que non lles deixaría coller demasiada vantaxe, con ataques constantes e movéndose nas primeiras posicións Alexandre García, ciclista do Redondela Il Piccolo, que defendía o mallot de líder da Copa Galicia. O MMR asturiano intentaba poñer algo de orde e o traballo tiña continuidade por parte dos corredores do Ciudad de Oviedo. O Zona Cycling, que tamén tomaba o mando da carreira e así a neutralizar o corredor do Aluminios Cortizo, Pedro Souto. Quedaba por diante Brais Souto, que perdera contacto con Ismael Martínez, que comezaba o corredor do Aluminios Cortizo unha cabalgada en solitario. Por esta primeira zona exixente do percorrido, apertaba os dentes Ismael Martínez no seu pulso co pelotón. Aparecían as primeiras posicións Miguel Rodríguez, o rapaz do Ponteareas, unha das referencias galegas no mountain bike e tamén no ciclocross, deixándose ver nas probas en estrada. O Zona Cycling, que se encargaba de endurecer a proba, quedaba un paso adiante Miguel Rodríguez, o que achegaba aínda máis os perseguidores respecto a Ismael Martínez, que continuaba en solitario, pero quedaballe pouca diferencia. Novo arreón, desta vez por parte de Fabián Rodríguez, ciclista do Caimanes Betanzos,
E así se achegaban os corredores a subida final, a ascensión a San Roque, que ia decidir esta última proba da Copa Galicia. Ismael Martínez, que ya tenía moi cerca de los perseguidores, aquí era neutralizado. En as ramplas de San Roque, o ataque de Miguel Rodríguez. Saía a súa roda un corredor do MMR. O ritmo que poñía no grupo Jorge Fajardo do Barbanza, co líder da Copa Galicia Alexandre García a súa roda. En o último quilómetro e a decidirse a carreira. Chegaban os corredores xa bastante castigados a este punto. E o vencedor sería Samuel Fernández do MMR, con 11 segundos de vantaxe sobre Isaac Gracia e Rubén Fandiño, ambos do Zona Cycling. No podio, o vencedor Samuel Fernández, co primeiro mallot do Trofeo Astur Cántabro Galego. A primeira júnior, a galega Carla Fernández. Podio final da Copa Galicia con Alexandre García no máis alto. En as categorías inferiores, Diego López, gañadora Levín, Alba Gregores. Nas cadetes, Sonia Domínguez do Cambre Caeiro, Sarai Torrado nas promesas, David Rodríguez nos promesas, Julia Suárez nas principiantes, Brais Gregores nos principiantes, nas infantís María Filgueiras e nos infantís Miguel Prado. Deste xeito remataba esta xornada de ciclismo en Viveiro. Moitas gracias pola súa atención e ata a próxima.